Pánico financeiro, Credit Suisse desplomase en bolsa máis dun 20% e tería pedido apoio ao Banco Nacional de Suiza. Isto produciuse despois de que hai varios días o Silicon Valley Bank quebrara. As bolsas europeas caíron como efecto arrastre desta situación e os bancos españois caíron máis dun 11%. Trasládase desde o porto da illa de Arousa ata o de Vilagarcía o narcosubmarino atopado afundido nas augas galegas. Alí continuará a investigación do submerxible para saber a quen pertencía. O xurado declara culpable ao autor do triplo crime de vaga e poderíase enfrontar a cadea perpetua. Frustran un intento de fuga do cárcere de Monterroso. O preso aproveitou o traslado que tiña que facer para realizar unha actividade formativa para comezar a correr para intentar fuxir, pero foi apresado polos funcionarios. Zetangana será o autor do himno do centenario do Celta. Así o anunciaron a través dunha lona cun chío do cantante respondendo a unha enquisa sobre quen cría a xente que ia ser o autor do himno.